sabedes, debemos continuar con o noso percurso e o turno agora de Francia. E temos de novo a sorte de contar con outra persoa xenlleira dentro da cultura galega. Neste caso contamos con Sabela Ramil. Sabela eh, é unha das caras visibles da nova onda de pop electrónico que triunfa no panorama musical actual, e as súas cancións non só acumulan centos de miles de reproduccións, sino que tiveron cabida en grandes festivais da talla do Festival do Noroeste, do Son Rías Baixas, ou festivais como o Son do Camiño. Neste 2024, Sabela está mergullada nunha xira por todo o país, no que está presentando o seu novo EP, entre elas, pois, con temas, no, con sinxelos como Hi My Love, e que está, pois, precisamente nese proceso de dar a coñecer tamén a súa obra. Cando queiras, Sabela, adiante. Hola, ¿qué tal? Pues moitas gracias por esa presentación. Nada, imos alá, porque como xa vemos que vamos un pouquiño xustos de tempo, pois vamos a escoitar as persoas importantes hoxe, que son esos galegos e galegas que están en Francia. Vou empezar a presentar os tres de corrido e despois así podemos manter unha conversación un pouquiño máis fluida. Entón, pois nada, temos por un lado a Eduardo Cuña Paz, que está en París, que naceu en Guísamo, en Bergondo, leva en París xa 37 anos, o sea que leva moito tempo ali, é vicepresidente da Casa de España da rexión de Parisina e conselleiro no Consello de Residentes Españois de París. Ademais, xestiona a páxina web La Pequeña España en París e é delegado en Francia do xornal España Exterior, así que bos días, boa tarde, máis ben, Eduardo, que tal? Bos días, non sei se me escoitades. Perfectamente, escoitamos Vale. perfectamente. Graciñas. Bon día a todos. Por outro lado temos a Julia Martínez Tomé, que tamén está en París, creo, non sei se agora está en transición, pero é graduada en Ciencia Política e de Administración pola Universidade de Santiago de Compostela. Ademais, cursou un mestrado en Goberno Internacional e Diplomacia con concentracións en estudos europeos e estudos de xénero no Instituto de Estudos Políticos de París. Ten tamén unha ampla traxectoria en activismo social estudantil, tanto a nivel galego como internacional, e como dicía, estes 3 últimos anos estivo en París, pero a partir de outubro sei que residirá en Bruxelas, onde será bolseira na Comisión Europea, centrándose en materia de pesca. Así que boa tarde, Julia, que tal? Hola, boa tarde. Hola, que tal? Moi ben, grazas. E por último temos a Cedric, que non sei se digo ben o teu nome, así que se non o digo ben, corríxeme. Vargas Pelé, que está en Ruán, naceu en Lugo, viveu en Viveiro 21 anos, eu estou en Viveiro agora, así que estou aquí onde ti estiveches tanto tempo. Despois, pois, tivo que marchar a buscar traballo, estivo entre 5 universidades diferentes entre España e Francia, estudando materias de lingua e de hostalaría tamén, pero agora leva xa 7 anos sendo profesor na Bretaña e Normandía francesas. Entre unha das cousas que destaca que lle encanta dar a coñecer a nosa parte norte aos seus alumnos, intentar romper con esos prexuizos bueno, que a veces se teñen por falta de coñecemento ou de información ou de experiencias en temas, bueno, pois culturais, meteorolóxicos, gastronómicos, etc. Entón, pois, moi boa tarde tamén, Cedric, que tal? Hola, buenas tardes. Cedric. Corríxeme Pero o teu nome, a ver como digo o teu nome. Cedric. Cedric, vale, moi ben. Pois nada, vamos a empezar pola primeira pregunta, se vos parece, levamos o orden de presentación e así podemos dar os diferentes puntos de vista. E como en todas estas entrevistas que estamos facendo, pois a primeira pregunta é se existe na vosa cidade, vila, onde estedes agora mesmo, algún tipo de asociación ou entidade que organice, non? Ou que xunte esas sinerxias entre galegos e galegas, e como se organiza. Sabemos que hai unha entidade no rexistro, un centro de galeguidade que é o Centro Galego de Marsella, pero se cadra seguramente hai como máis formas, ¿no?, de organizar ou asociarse entre galegos e galegas. Así que, Eduardo, se che parece, empezamos por ti, despois imos cara adiante.
Vale, pois nada, sí, hai un centro galego en Marsella, confirmo, e hai unha Casa de Galicia tamén en Toulouse. Vale, En París, por desgracia, Casa Galicia como tal non existe xa fai varios anos. Hai a nosa Casa de Galicia que funciona como un bar, restaurante, con produtos galegos e cos viño galego, Estrella Galicia, bueno, o típico de Galicia. Aí se reúne moita xente, moita xuventude, porque os precios son módicos e poden acudir a ela. Por outro lado, as actividades culturales galegas e todo o que se fai por Galicia aquí en París, o levo eu, e por medio da Casa de España e da miña asociación que é a Pequeña España en París. Se queredes máis explicacións vale. podo dar, pero, bueno, unha introducción. Vale, sí, eso ademais interesábame saber porque eso, eres o vicepresidente da Casa de España, pero seguramente, non, o ser galego, pois surxe esa inquietude de facer un poquinho máis, acotar, non? Un poquinho máis as actividades culturais, etc. No caso de Julia, Bueno, eu levo 3 anos en París e supoño que un pouco unha emigración distinta a que puido ter Eduardo, a mellor máis parecida que tivo Cédric. De feito, Eduardo coñecino cando eu estaba de apoderada nas eleccións galegas e foi a primeira vez que me decatín de que realmente había actividades galegas pasando en París. No meu último ano en París como tal, porque a Casa Galega é un bar. Tamén está o Centro de Estudos Galegos de París, na Universidade da Sorbona, que fan algunhas actividades, pero por desgraza non tantas como gustaría. Realmente unha mágoa. Entonces, hai un pouco sentimento de desarraigo, polo menos pola miña parte, porque botase de menos unha foliada de vez en cando, botase de menos un entorno no que xuntarse con xente galega per se, porque, por exemplo, na nosa Casa Galicia no bar, hai moita xente, pero xente española, sobre todo en xeral, pois sí que se bota de menos actividades máis galegas de por sí. ben. Cédric, pola túa parte, que ti non estás en París, non? Concretamente. Ti estás Non, na de Bretaña. momento, sí, de momento, pois estou como a ti, estou na miña casa, estou en Viveiro, Ah, pero vale, pois estou de entón estamos vacacións. ao lado. Pero sí, efectivamente, como cando estive en Rennes na universidade, cando agora estou traballando preto de Rouen, pois por ali ningún sitio nin noutro hai algún tipo de asociación de galegos, ou polo menos da que eu tivera noticias. Malia que pois hai diferentes estruturas como o Festival Intercéltico de Lorient, ao que asistín tamén para pois festexar evidentemente eses vencellos que se fan entre as nosas culturas, pero senón a verdade é que non teño tampouco ningún tipo de conexión, salvo a que poido pois ter eu facendo no colexio un intercambio que este ano levo por 2 anos consecutivos facendo cun colexio de Catoira. É curioso porque ahora que falabas do intercambio, eu cando era pequena, e creo que todavía se mantén, había moitos intercambios entre concellos, sobre todo tamén da Bretaña francesa, porque se cadra, non, por a nivel cultural, etcétera, coincidimos moito máis, e había moita sinerxia entre concellos franceses e concellos galegos, pero é curioso que non haxa o mellor non tanta presencia de eso, de actividades culturais, cando que somos países como en realidade bastante parecidos en certas cousas. Eu falo tamén, obviamente, na parte cultural e musical, o interceltic que diste é unha parte moi importante. Non sei se tamén igual vedes que hai diferencia entre norte e sur de Francia, se cadra, se nota bastante o ser tamén París unha cidade pois xa como moi multicultural, non? Non sei, Eduardo, se te parece. Diferencia atopamos, pero non tanto ca Bretaña. A verdade é que con Bretaña temos moitos lazos, como comentaba antes Cetri, está o Festival Intercéltico de Lorient, no cal levo participando varios anos. Estou colaborando moito tempo con Lisardo Lombardía, que era o director do festival asturiano, que ora xa deixou. Na Feira Marítima de Brest tamén hai moita representación galega. Hai unha asociación que se ven de crear en Brest, que é Brest Galicia,
ahora mesmo non teño o nome exacto, pero se vente crear, e fan intercambios con Galicia. Están facendo, de feito, acaban de chegar ahora, pero se os interesa podo buscalo. Aquí en Francia, non sei en Bretaña ou aí en Normandía ou en outro punto, pero aquí en París concretamente a xente cando falamos de Galicia non sabe onde queda. A xente que sabe onde queda Galicia pero o Camiño de Santiago. E o Camiño de Santiago e tens que dicir que é Santiago de Compostela, Santiago de Compostela para centralos un pouco. Ese é o típico dos franceses, se interesan que por o Camiño de Santiago. Antes estuve escoitando outras intervenientes de outros países e falaban tamén do fútbol, o deportivo, o Celta e todo isto, pero bueno, é unha mínima xente porque o que nos interesa a nós é a actividade cultural. E para ter actividade cultural que ter apoio da Xunta de Galicia, do goberno galego, e levamos anos sin telo a nivel francés. Eu non podo falar por os outros, pero a nivel francés aquí non ves a nadie fai anos. Se organizan cousas a título individual, como é, ahora, por exemplo, se me permitides, estamos señalizando o Camiño de Santiago por toda a rexión parisina. Levamos 15 anos para conseguirlo. O estamos conseguindo, levamos 800 vieiras en bronce colocadas e agora vamos a colocar o centro de París que xa está aprobado. Cando pides axudas a Galicia para estas cousas, xa non económico, senón que veña alguén a estar presente. Aquí non ven nadie. Sempre hai unha excusa. Cando pides publicidade, che dicen que é máis caro enviar a publicidade do que lle reporta. Así como queres ti funcionar en os centros galegos, sabendo que os centros galegos, cando se crearon para matar a morriña e ser un lío de encontro co país. Hoxe en día, a xente xoven que ven, pois, sinceramente, ten os medios sociales. Antes iba unha vez ao ano, se iba a Galicia en tren, e agora se pode ir en avión, desde París é 1 hora e media, de Estorlí, non hai ese sentimento de morriña. Sí, quizás é como agora cambiou un pouco, non? A forma de facer recoñecible Galicia, e hai que apostar, como ti dicías antes, un poquinho máis por facer recoñecible esa cultura, esos valores que ten a nación en sí mesma. Non sei, Julia, Cedric, como percibides vos que se recoñece, si se recoñece, que Eduardo decía que non, Galicia, ou o que se coñece dela? Eu persoalmente estou de acordo con que, polo menos en París, a maioría dos meus amigos, si sabían algo de Galiza, era polo Camiño de Santiago ou as persoas que tiñan relación co mundo celta, pero sobre todo na Bretaña, fun a Bretaña creo que 2 veces, e aí si coñecían un pouco máis polos lazos históricos e culturais. En París, Camiño de Santiago, en París hai unha torre de Santiago no centro, entón relacionaba un pouco os nomes das vilas. Pero é unha rexión que non está suficientemente exportada polo mundo, ou polo menos pola rexión de Île-de-France. O que non concordo de todo co sentimento de morriña. Eu, son primeira xeración de emigradas na miña familia, nestes tempos, e sí que é unha mágoa que non haya máis centros galegos, porque, eu levo 5 anos fora, ainda que só sexan 3 anos en Francia, e se houbera centros galegos, eu iría todas as semanas, porque ao final o feito de, teño outra amiga galega en París, pero o feito de non poder falar a túa lingua no día a día, bótalo moitísimo de menos. Non poder escoitar a túa música, o emigrasón que estiveron antes os rapaces de Bélxica, nós fomos en autobuses 2 anos que se levan facendo, porque ao final, cando tes un espazo no que poder compartir con xente que está na túa mesma situación, aínda que poidas vir a Galiza 1 ou 2 veces ao ano, valo aproveitar. Entón, sí, con a mágoa que non haxa máis axudas ou máis espazos, que por unha parte son cousas que nós tamén poderíamos facer, pero, sí que estaría verte un pouco máis de incentivo, sobre todo económico, porque, é unha inversión moi grande para facelas, pero xa un pouco máis como inciso.
E pola miña parte eu estou de acordo con Julia porque sobre todo no feito de que Galiza non se coñeza máis aló da Bretaña, que é un sitio que por os vencellos culturais e históricos históricamente está relacionado. Si fora diso, eu mátome todos os días a dicirlle aos meus alumnos: mirade, isto é Galiza, faise isto, comemos este tipo de cousas. Eles descoñecen total e absolutamente isto, non? Incluso os meus compañeiros de traballo, cando lles ensino pois moitas cousas ou que lles levo algunhas veces algún chourizo para picar aí na aula de profes ou calquera historia, para eles é algo, vale, coñecen o chourizo porque evidentemente é un produto máis que internacionalizado, pero non teñen quizáis esa capacidade ou non teñen tampouco unha estrutura a súa disposición para pois poder acceder a esas informacións. Sí que tamén comparto a mesma opinión que Julia en canto a Morriña, porque pois eu xa levo ali case 12 anos, bueno, 10 e pico, entre idas e voltas, xa non sei canto tempo levo fora, pero Moitos anos, non? pero xa son uns cuantos, sí, e sempre, pois, unha ou dúas veces vólvese, pero tampouco se pode ir tan facilmente en avión ou calquera historia. Esa capacidade de poder atopar unha estrutura, unha casa galega para, pois, como dicía Julia, escoitar pois a música ou compartir un rato cunhas birras, unha conversa en galego, é moi complicado. Sí, que o mellor danos a sensación que con tanta tecnoloxía, etcétera, estamos máis conectados do que parece, pero claro, falta como esa profundidade de compartir e de conectar a través da cultura, de todo o que dicíamos, ¿no? Que non sexa algo se cadra superficial, ¿no? Que coñezan de Galicia, senón que realmente coñezan todo o que ten que aportar a nivel cultural, a nivel lingüístico tamén, que é moi importante. E claro, ao final, se vamos de xeito individual, se cadra é moito máis difícil, non? Que o que decía desde se hai un poquinho de apoio, xuntarse e poder facer iniciativas máis grandes ou que realmente podan chegar, non? A todas esas persoas que non coñecen o valor de todo iso. E unido a isto, que hai outra pregunta que non sei como percibides vos, non? Pero percibistedes que hai como algunha persoa galega que teña, pois, que deixara pegada, xa non só a nivel grande, non? Senón o mellor incluso a nivel individual nas vosas áreas de traballo ou nas vosas aínda que non sexa un persoeiro, unha persoeira como coñecida por todo o mundo, non? Que tamén pode ser, pero bueno. Eduardo? Sí, bueno, aquí en París temos como referentes a Ramón Chao, pai de Manu Chao, director de Radio Francia Internacional. Perdonade, pero aquí en París, con esto dos Juegos Olímpicos, é horrible. Temos, sobre todo, María Casares, unha actriz de teatro da Coruña, é un pouco así a nivel show business, como dicen aquí, blin blin, temos a Bello Otero. A Bello Otero que foi aquí un dos casos máis importantes que houve da noite parisina. Despois, agora, na actualidade, bueno, fai uns anos, temos ao actor José García, José Doval, que ainda que naceu aquí, pois fai moito por Galicia, está indo ao Carballino, que os pais son dali, e vai seguido alá. Pero aparte deso, pois a verdade, eu non conozco moita máis xente que aportara o que é Galicia. Sí, Ignacio Ramonet, por suposto, director del Mundo Diplomático. Esos son os meus referentes aquí en París. Moi ben. Julia, pola túa parte? No meu caso é un pouco máis decir unha persona famosa ou coñecida e despois dicir, pois vale, esta persona é galega. Pero son personas totalmente distintas.
ao mellor alguén de repente dice, e Mario Casas ao mellor é galego, pois referido un pouco á cultura, e despois xa no mundo da política, pois, bueno, presidentes do goberno que tivemos a nivel español ou personaxes que estiveron no Parlamento Europeo, agora mesmo, bueno, pois Ana Miranda, que está de representante galega no Parlamento, bueno, xa despois a nivel presidentes españois Rajoy ou Fraga no seu momento, pero, bueno, pois eso, a nivel política sí que houve bastantes máis. E aí en concreto en París ou en Francia, nas túas No, áreas nos de meus círculos, nada. os meus amigos non coñecían nada, o sea, eso, indicar si se menciona alguén nunha conversación, pois ao mellor eso, Manu Chao, pois podo mencionar, pois sí, se a súa familia, bueno, o seu pai era galego, pero eles de por sí non saben nada, non coñecen nada. E ti, Cédric? Por aquí tampouco. Aquí, bueno, eu cando estiven na Bretaña, sí, músicos galegos, evidentemente Carlos Núñez, que ten moito bombo cada vez que vai ali, pero senón, fora diso, sempre estou eu dando novas de quen é galego, de quen non é galego, de quen fixo que, en un pouco, quizáis, segundo en que círculos nos metemos, en Rouen podese establecer sempre unha especie de analogía entre Jeanne d'Arc e María Pita. Pero aparte de eso, non temos nada por aquí. Xa. A nivel cultural, non sei se realmente encontrades moitas máis diferenzas que semellanzas ou depende un pouco do lugar. Que notades? Máis diferenzas, máis semellanzas? Metade? Eu, se me permitides, claro, nosas actividades que se fan aquí é hacia os franceses e intentamos inculcar a nosa cultura porque nos a conocemos, pero os franceses non. Por exemplo, nos aquí celebramos o Día das Letras Galegas, que a última vez foi con Celso Rodríguez Fer e con María Lopo, e organizamos no Instituto Cervantes unha lectura de poesías en francés tamén, e aí ainda tiramos un pouco de xente francesa. Pero os españoles, sinceramente, veñen moi poucos. Non lles interesa moito. Lles interesa cando facemos un festival de cine que se chaman os lunes do Camiño de Santiago, que se fixo hasta que houve a pandemia, con películas sobre o Camiño de Santiago, todos os luns, con un debate. Aí suele vir xente, pero máis que nada franceses, peregrinos ou da Asociación Francesa. Aquí temos unha asociación que eu pertenezco, que é Compostela 2000, con 2 L's, que podedes vela en internet, que levamos facendo moitísimas cousas, pero do Camiño de Santiago. Ahora facemos o 29 de setembro, facemos unha marcha conmemorativa de varios kilómetros, e onde explicamos á xente o que hai e o que deixa de hacer. Fomos a comer todos xuntos, porque fora un premio Baliña, Elías Baliña, e para celebrarlo, pois fomos a celebrar eso a nosa Casa Galicia, a comer ali. Pero, aparte de eso, a verdade, aquí culturalmente falando, pouquiña cousa. O que fai o Cervantes a veces, porque hai un convenio que a Xunta de Galicia que están obrigados a facer algunha cousa, todo o demais son intercambios culturales con franceses. Vale. Non sei así, Julia e Cédric, se semellanzas, diferenzas así rápidas para ir pechando. Eu, a nivel proxectos organizados, o mesmo que dixo Eduardo, a nivel creaciones pois individuais, semellanzas musicais ca música galega, música de Bretaña, pero xa, bueno, pois que temos eso, lazos culturales e históricos, sería un pouco repetir o que dixo Eduardo, verdad? Eu penso que xa indo a outro tema, non
no eido humano, digamos, as relacións sí que son diferentes. Sí que temos esa parte galega que somos quizáis abertos nun principio para ir a tomar algo fora, estas historias, pero despois para obter unha amizade, unha verdadeira amizade, eso sí que é algo que se parece moito a nivel francés, posto que tardas moito tempo en chegar aos corazóns da xente, en ser aceptado, en ter pois un grupo de amigos ou ni sequera un grupo ou un amigo de verdade no que poidas pois confiar, eso sí que é unha semellanza bastante cercana. Claro, se cadra tamén eso tamén vai lado que decía Julio ao principio, non? Que tamén si sentía un pouco tamén ese desarraigo porque, bueno, se tardas en conectar, en facer como a túa propia rede, non? Noutro país, se ache falta a túa casa, se ache falta a túa familia, amigos, etcétera. Entón, pois, evidentemente, vai non facer un poquinho máis difícil ese arraigo. Dame moitísima pena que teñamos que rematar porque estas charlas darían para horas, poderíamos aprender moito de temas máis políticos de educación, que tamén me parece super interesante todas as diferenzas que pode haber con un sistema ou noutro, toda esa parte de Eduardo que leva moitos anos ali e que pode como analizar non todos os cambios que se foron dando ao largo destes anos, pero nada, darvos as grazas por estar aquí, que ojalá nos podamos ver en algún momento e compartir unha conversa moito máis amplia e aprender de toda a vosa experiencia. Nada, se vos queredes despedir, aquí tedes o voso anaquiño e moitísimas grazas. Bueno, como empecé eu, pois vou a seguir. Ante todo, desexarvos feliz Día de Galicia, o da Día da Patria Galega, feliz Santiago, por suposto, e facer un chamamento, se me deixades, ao Goberno galego, á Xunta de Galicia, á Diputación da Coruña, xa que este programa depende un pouco de aí, decirlles que, por favor, fagan o necesario para nomear a calquera que sea un representante da Galicia exterior. Eu penso neste momento en unha circunscripción electoral para Galicia con representantes propios, por Europa e por Latinoamérica. Non é moito pedir nos tempos que corremos, así que nós o levamos no Estatuto dos Españoles do Exterior, no Consejo da Ciudadanía Exterior, levamos esa proposta a nivel español. Esperemos que a nivel Galicia podamos facelo para ter unha representación propia nosa e que conozcan de primeira man os nosos problemas. E para terminar, fai uns anos, por circunstancias da vida, eu tuve unha reunión co goberno galego, que fun a Santiago, e tiña o que é o Axuntamento de Versalles, fixemos unha semana galega, pero a título sin contar que a Xunta de Galicia para nada, e fixemos unha semana galega con música, con pulpada, que se fai moito aquí en París, e, bueno, tanto lles gustou isto a Alcaldía de Versalles que nos propuxo facer un hermanamiento con Santiago de Compostela por as características das dúas vilas. Pois, pese a todas as facilidades que dá Versalles, non houbo resposta positiva. Se creen en Galicia que son eles que o que fan o favor ou que son... Non, son os demais. Versalles, cando te invita a facer unha cousa, pois hai que aceptala se nos interesa Galicia. Digo eu. Agora temos outra proposta para facelo tamén Santiago con París, pero, bueno, é máis complicado. Pois aí queda esa proposta para que a recollan e que esa semana de música, etcétera, a min interésame tamén. Creo que pode ser moi boa sinerxia. E nada, darlle moitas grazas a Egadi, a Deputación da Coruña, moitas gracias, Abela, por estares aquí. Espero que despois de toda a maratón haxa máis iniciativas pola nosa parte individual e por partes institucionais de seguir promovendo a galeguidade polo mundo. Pola miña parte igual, eu agradecer ao Egadi a Deputación da Coruña e pois tamén a ti, Isabela, e nada, pois a ver se disfrutamos un pouco desta nosa terra que intentamos levar sempre para o exterior. Moitas grazas. Totalmente, un biquiño os tres, grazas.
Ben, moitas grazas a todas as persoas que colaboraron neste faladoiro sobre Francia. Moitas grazas tamén a Sabela, a nosa colaboradora, e moito éxito nesa xira que está en marcha. Seguimos con